O Concello de Vilagarcía quere mediar ante Portos de Galicia para garantir a celebración das festas de Carril e Vilaxoán. Dende o ente autonómico aseguran que a liquidación de taxas non é unha novidade e que se manterá a autorización a case todas as festas. Que tal como están, o alcalde de Vilagarcía xa solicitou unha reunión co presidente de Portos, unha xuntanza para que aínda non hai data pechada. En menos dun minuto buscamos todos os datos antes titulares. O Grove defende a súa decisión de rachar as relacións co organismo que concede as bandeiras azuis. A medida que se prolonga dende hai 3 anos non gusta a meirande parte dos empresarios de Engroves. A frota marisqueira de Aguiño permanece parada ante o peche das súas concesións pola toxina. Agardan que remita cara a próxima semana. O BNG da Pobra demanda a ampliación dos horarios do Museo Valle Inclán. Piden a incorporación de persoal para garantir a súa apertura. O venres 29 de xuño arrancan as festas do verán en Boiro, 6 días de celebración que incorporan interesantes novidades. Logo lles contamos. Cambados pon en marcha unha iniciativa de intercambio de libros en espazos públicos. O Concello vai instalar caixas para depositar e recoller os exemplares en zonas verdes do municipio. O Concello de Vilagarcía quere mediar ante Portos de Galicia para garantir a celebración das festas de Carril e Vilaxoán. Dende o ente autonómico aseguran que a liquidación de taxas non é unha novidade e que se manterá a autorización a case todas as festas. A liquidación de taxas que recolla a nova normativa de Portos de Galicia non presenta novidades respecto á anterior norma. Así responde o ente autonómico á advertencia que onte facía o Concello de Vilagarcía, que acusabaos de impoñer requisitos abusivos ás comisións de festas. Lanzo unha pregunta ao aire, creo que é bastante fácil de respostar. Esas mesmas comisións de festas que se reuniron hoxe comigo entregaron o ano pasado un aval de 3.000 euros cada unha delas para poder celebrar as festas? Eu creo que non. A Consellería, en este caso Portos de Galicia, se meteu nun problema con un decreto que o que está poñendo son condicións leoninas ás comisións de festas para poder seguir celebrando tradicións que se levan facendo en Galicia de toda a vida. Alberto Varela recibiu onte as comisións organizadoras das festas do Apóstolo, de San Fidel e de San Roque de Carril e o Ameixa Rock. Ven con vos ollos o pago dun seguro de responsabilidade civil e das taxas portuarias, pero non a exixencia dun aval. Entón, o que piden é, se unhas administracións colaboramos en que se poidan celebrar as festas con personal, con materiais e con cartos, porque outras o que están facendo é tratando de recaudar e axustar as súas contas co bolsillo dos vilagarciáns, dos carrilexos e da xente de Vilaxoán. Non ten sentido. As comisións pediron ao rexedor que o Concello actúe de altofalante da súa preocupación. Por iso, Alberto Varela xa solicitou unha reunión ao presidente de Portos de Galicia para buscar unha solución que garanta a celebración das festas. Senón, o Concello buscará alternativas. Dende logo, se a resposta é negativa, trataremos de buscar unha posible solución, porque o que non queremos é que os veciños de Carril, os veciños de Vilaxoán, se queden sin festas. Nós, como Concello, temos a súa disposición aqueles terreos que sexan municipais, aínda que non son fáciles, o sea, non polas condicións de Carril, non hai moitos espacios que sean municipais para poder celebrarlo. Pola súa banda, Portos de Galicia asegura que a nova norma manterá a autorización da práctica totalidade das festas que se viñan celebrando en anos anteriores nas instalacións portuarias. As únicas excepcións serán as que poidan presentar riscos para a seguridade. Novidades no Centro de Saúde de San Roque en Vilagarcía. O ambulatorio non pechará nas tardes do verán, ao contrario do que anunciara a semana pasada o conselleiro Jesús Vázquez. Unha certa tranquilidade na noticia de hoxe de que os técnicos da Consellería de Sanidade tiveran que corrixir ao conselleiro de Sanidade e lle dixesen que non se vai a pechar o ambulatorio de San Roque polas tardes. Eu non sei entón si neste caso o problema foi o descoñecemento do conselleiro de Sanidade da realidade de Vilagarcía ou unha certa manía persecutoria hacia a nosa cidade. Dende logo, con respecto a ese horario, pois unha certa tranquilidade, aínda que me preocupa tamén o que está pasando en outras cidades de Galicia, en outros povos de Galicia.
Pero o rexedor, a solución á escaseza de persoal por mor das vacacións de verán solucionaríase coa contratación de novo persoal sanitario. Varela tamén advertiu que esta alegría non fará que o Concello esqueza outras das débedas que, segundo explicou, mantén os Sergas con Vilagarcía. A primeira delas, a construción dun novo centro de saúde para a vila que se adapte ás necesidades dunha cidade moderna. O rexedor recordou que a día de hoxe o proxecto de ubicar as instalacións da Comandancia da Mariña está freado pola pinza que, segundo di, realizan entre Sanidade e Autoridade Portuaria. A dotación dunha ambulancia medicalizada é tamén outra das vellas demandas de Vilagarcía e tamén da comarca do Salnés. O Concello do Grove defende a súa decisión de rachar relacións co organismo que concede as bandeiras azuis. Este será o terceiro verán que na localidade non onde ningunha destas insignias, algo que non gusta a meirande parte dos hostaleiros da vila vinculados a Engrobes. Segundo unha enquisa interna elaborada polos propios empresarios, máis do 85% non ven con bos ollos esta estrategia municipal. Este verán tampouco veremos ningunha bandeira azul como esta ondeando nos areais do Grove. O Concello mantén a súa decisión de rachar relacións co organismo que as concede tras o enfrontamento no 2016 pola bandeira da Lanzada que pretendían que fose compartida con Sanxenxo. Co verán xa aquí, a Asociación de Empresarios Grovenses de Bens e Servizos en Grobes lanzou unha enquisa para coñecer a opinión dos hostaleiros da localidade. Na sondaxe participaron 48 empresarios mecos. Deles, máis do 85% aseguran non ver con bos ollos a estrategia municipal, unha decisión que o alcalde mantén e defende. Do que se trata, di o rexedor, é de saber xestionar os recursos para ofrecerlle aos visitantes unhas praias de calidade. A sostenibilidade medioambiental, a xestión das praias, a limpeza das playas, a calidade das nosas aguas que sigue sendo excelente, avalada polas análises da Consellería de Sanidade, e o tratamento que estamos facendo todas as playas non dependen dun trapo, non dependen dunha bandeira, dependen dun compromiso claro. O problema é que creo que hai xente en este pueblo que ainda non acaba de entender que nós priorizamos a xestión medioambiental das playas. Porque do que se trata, di Cacabelos, é de ofrecer aos visitantes e aos veciños praias con servizos e non con bandeiras. O que realmente pide o turista e o veciño do Grove, que non nos podemos esquecer dele, é servizo, e iso creo que nos estamos comprometendo firmemente. Por lo tanto, é verdade, e iso que nos decían os hosteleiros, eles non perciben que a bandeira azul sea unha cousa que nos diferencie e que por iso veñan ao Grove. Non, a xente ven ao Grove exactamente igual. Por qué? Porque por suerte temos grandes profesionales, grandes produtos, gran gastronomía e moito que ofrecer. Con todos os datos reflicten que ao Grove chegan cada vez máis visitantes. Nos dous últimos veráns, casualmente, dende que non hai bandeiras, o número de turistas incrementouse volvendo aos índices de hai máis dunha década. Os hostaleiros recoñecen que a presenza dos distintivos azuis nos areais non é sinónimo de máis visitantes, pero que supoñen un recoñecemento a nivel internacional. O alcalde bota man doutros distintivos para defender a súa xestión. Quero destacar, por exemplo, que esta fin de semana a propia SEO BirdLife, unha das organizacións ecoloxistas máis importantes a nivel internacional, destacaba e poñía como exemplo a xestión que este Concello está facendo da Praia da Lanzada, a combinación do uso público turístico co respeto medioambiental. Así as cousas, o Grove prepárase para a temporada de verán. Na derradeira fin de semana de xuño abriránse de xeito oficial as praias con todos os servizos, incluídos tamén os socorristas. E seguimos no Grove porque as obras de mellora da estrada de San Vicente van estar rematadas no mes de outubro. Os traballos vanse paralizar nos meses de verán para tentar causar as mínimas molestias posibles aos usuarios dos areais da zona. A actuación contempla a creación de dúas plataformas de prioridade peonil na contorna dos principais núcleos pegados á vía e tamén unha praza ao pé da igrexa de San Vicente. Tanto para o Concello como para a Deputación de Pontevedra, esta é unha actuación fundamental para o Grove. A mellora desta estrada dende San Vicente ata a igrexa parroquial vai supoñer novas zonas para os peóns, a humanización deste espazo para convertelo nunha praza e a creación de dúas plataformas de convivencia compartida entre vehículos e peóns que se van situar naqueles puntos onde o número de vivendas é máis elevado. Para o alcalde, esta é unha boa solución que responde á filosofía do proxecto. Fai factible a obra porque facer as beiras rúas no sentido tradicional que todos podemos ter na mente, non nos iba a permitir levar adiante unha obra destas características porque eses tramos, sobre todo os máis estreitos, obrigaría a expropiar e a tirar casas, que tampouco era a cuestión. Aquí do que se trata era de mellorar a seguridade vial, de darlle prioridade aos peóns. A mellora da seguridade vai implicar tamén a limitación de todo o treito a 30 km por hora. A velocidade deberá rebaixarse a 20 nas dúas plataformas de convivencia compartida. Esta mañá o rexedor Meco e o deputado de Mobilidade do ente provincial supervisaron os traballos. Ambos coinciden en que este é un dos proxectos estrela desta legislatura na localidade. Eu creo que é un dos fitos máis importantes deste mandato no Concello do Grove, deste mandato e dos últimos anos, porque é algo que o rural nos estaba demandando e San Vicente. Unha obra de 540.000 euros, moi importante,
importante, donde unha parte moi importante aporta a Diputación e outra parte ao Concello, e ademais estamos en prazo. Creo que ademais mellorouse moitísimo, e penso que estamos cumplindo un pouco esas expectativas e os obxectivos que nos habíamos marcado do principio. É un proxecto estrela para o Concello, se o acaba de decir, pero tamén un proxecto estrela para a Deputación, porque vai ser o primeiro que se vai a visualizar nun entorno rural-urbano como este, e vai ser un exemplo de como se poden facer as cousas de outra maneira, e dende logo vamos a poder demostrarlle a outros concellos ou a outros alcaldes e alcaldesas que se poden facer as cousas de outra maneira, pero tamén vai ser un exemplo, estou seguro, para mostrar alén das nosas fronteiras, porque seguro que moita xente está vendo hoxe en día na Deputación como se están facendo as cousas de outra maneira, pensando priorizadamente nas persoas por riba de todo. Despois de 2 meses en marcha, a actuación quedará suspendida para tentar que o impacto sobre os usuarios dos areais desta zona sexa o mínimo posible durante o verán. Os traballos retomaránse en setembro e, en principio, a obra estará rematada a finais de outubro. A frota marisqueira de Aguiño permanece parada ante o episodio de toxina lipofílica que obrigou a pechar a zona 1 da ría de Arousa. A marea vermella afecta tamén a parte das autorizacións de Ribeira e zonas de libre marisqueo. O pasado venres saltaban as alarmas tras detectar o Intecmar a presenza de toxina na zona 1 da ría de Arousa. A confraría máis afectada é a de Aguiño, posto que aquí se localizan todas as súas autorizacións, nas que actualmente estaban a traballar a Meixa e Navalla. A ver, a Navalla non ten, pero que a Meixa ainda ten un índice alto, a ver se vai pasando pouco a pouco con estes ventos de aquí do norte e nordestes, imagino que irá tirando para fora, claro. Ante o peche destes recursos, a maior parte da flota dedicouse ao percebe, provocando unha saturación no mercado e a sobreexplotación da especie. Que o luns abrimos o percebe nunha zona pequena de aquí de Couso, pero claro, non pensando na toxina. Entonces caeusenos todo o personal que temos, caeusenos todo na zona esta, facéndolle un daño que é casi irreparable, porque claro, non é o mismo que esteamos repartidos como solemos actuar, que é uns poucos á Meixa, uns poucos á Navalla e uns poucos ao percebe. Entonces, claro, o que poderíamos desarrollar en 10 ou 12 días ou 8 ou 10 días, pois en un día pois quedou prácticamente o 50% quitado. Entonces, xa non é solamente ese mal de quitar o percebe das pedras. Aínda que os peor parados son os mariscadores de Aguiño, tampouco se libra a Ribeira con parte das concesións afectadas e a actividade paralizada nos bancos de libre nos que estaban a capturar Navalla. Prácticamente hasta a liña do Touro, máis ou menos, é onde marca a liña da zona 2, hasta aí pois está cerrado, ademais de que, claro, están traballando, ahora mesmo estaban traballando, mellor dito, nunha zona de aquí de plan conxunto de libre marisqueo, aquí no Carreiro, por exemplo, en Noro, en 2 zonas, máis ben dito, ou en 3, porque tamén iba a abrir a ladeira na parte de aí de Corrubedo, non poden ir a ningunha delas. Entonces tamén a eles se está quitando un pouquiño as expectativas de traballar nesta zona. Malia as perdas ocasionadas por este peche cautelar, dende a confraría de Aguiño son optimistas. Agardan que a marea vermella remita nas próximas semanas, antes do mes de xullo, cando arranca o forte da campaña de verán. O BNG da Pobra demanda a ampliación do horario de apertura do Museo Valle Inclán. Ante a polémica xurdida en relación cos peches, os nacionalistas exixen que se resolva o proceso de contratación de persoal técnico para garantir o servizo no museo. A polémica saltaba a principios desta semana a raíz dos cambios no cartel dos horarios do museo, nos que podía interpretarse que pecharía pola tarde durante todo o verán. Aínda que dende o Executivo xa procederon a subsanar o presunto erro, os nacionalistas denuncian as deficiencias na atención ao público, cun horario de apertura limitado e sen unha web actualizada que permita acceder á información do centro e aos seus fondos. Mais alá das cuestións vinculadas aos seus problemas de conservación que xa todos coñecemos, agora están aparecendo unha serie de situacións que están fundamentalmente originadas pola mala xestión por parte da entidade responsable do seu funcionamento, que non é outro que o goberno municipal, non? O Museo Valle Inclán é un servicio que ten recursos humanos insuficientes, non ten web nin está adaptado aos novos tempos da sociedade da información, pero sobre todo a que está ocurrindo agora é absolutamente escandaloso. Ten un horario de atención ao público mínimo absolutamente reducido e que incumple o mínimo legal exixido de 20 horas de atención ao público á semana. A semana pasada apareceron no horario tachado con fin
cinta aislante todos os horarios da tarde, quedando reducido a atención ao público a 2 horas de martes a venres e 3 horas o sábado pola mañá, todo en horario de pola mañá. Dende o BNG entenden que esta situación é froito da falta de persoal, posto que segue paralizado o proceso de contratación dun técnico para o museo, iniciado hai máis dun ano. Ese proceso de selección, todos sabemos o que ocorreu con el. Foi absolutamente caótico, foi, dende logo, cheo ou estuvo cheo de situacións estranas, por calificalas de alguna forma, pero o problemático é que un ano despois de iniciar ese proceso de selección continúa sin resolverse. Boiro Novo volve reclamar a partida de €500.000 comprometida polo Goberno Central para a rehabilitación do Pazo de Goiáns. Confían en que o novo executivo encabezado por Pedro Sánchez axilice os trámites para transferir os fondos ao Concello boirense. Durante a pasada legislatura, o Grupo En Marea presentou diversas iniciativas no Congreso dos Deputados para a rehabilitación do Pazo de Goiáns que foron rexeitadas sistemáticamente polo goberno do PP. Boiro Novo agarda que esta situación mude agora que accedeu ao poder un goberno socialista. No novo contexto que se abre no Estado, cun goberno do Partido Socialista, no que os nosos compañeiros do Grupo Parlamentar de En Marea apoiaron non a calquer prezo, sino para que aquelas cuestións nas que coincidíamos, nas que había unha conexión, nas que había votos favorables de ambos os grupos, pois puderan sair adiante. E unha desas cuestións é a rehabilitación integral do Pazo de Goiáns. Entendemos neste momento que temos que ser moi incisivos, que non podemos esquecer que a Madrid lle deba a Boiro máis de €500.000 para a rehabilitación deste pazo. Algo similar acontece coa recuperación medioambiental do Esteiro afectado polos constantes vertidos da rede de saneamento. Litoral moi degradado, un litoral que aínda por riba durante estes últimos meses foi tristemente famoso polos verquidos que hubo ali por culpa dunha obra mal feita por parte da Xunta de Galicia e que nós creemos que debe de ser recuperado para que os veciños e veciñas do Esteiro poidan disfrutar dese magnífico lugar. Entón, tamén será unha das cuestións que imos levar ao Congreso dos Deputados a través do Grupo En Marea, que o PSOE mostrou no seu día, cando gobernaba o Partido Popular, a súa disposición a votar a favor. Estas non serán as únicas iniciativas que volve presentar En Marea, que ten por obxectivo recuperar aqueles proxectos debatidos no Congreso que no seu día contaron co voto favorable do PSOE. E saiban tamén que a Deputación da Coruña vai destinar €200.000 para a subvención de proxectos singulares de especial interese cultural para a provincia. Os beneficiarios desta liña de axuda serán as produtoras de carácter privado que contribúan á promoción e normalización da cultura en galego. Cada entidade optará a unha subvención de entre €2.500 e €30.000. Valoranse criterios como a integración social, defensa da diversidade, igualdade ou sensibilización ambiental á hora de outorgar as axudas. As empresas interesadas poden obter máis información e acceder ás bases no boletín oficial da provincia ou na páxina web da Deputación coruñesa. Boiro quenta motores para as súas festas de verán que arrancan o vindeiro venres día 29. Un ano máis, modernidade e tradición mestúranse nesta cita que dá o pistoletazo de saída ao calendario festivo da comarca do Barbanza. As mariscadoras serán as encargadas de inaugurar os festexos coa lectura do pregón. Sabedes que todos os anos facemos, desde que estamos nós, un homenaxe, digamos, nas festas a un colectivo local, foron colectivos deportivos, colectivos máis culturais. Neste caso, pensamos que podía ser unha boa ocasión para facerlle un homenaxe ás mariscadoras, porque creemos que é un colectivo moi representativo do Concello, que fan un traballo, pois, a sabedes, moi duro. A música será unha das principais protagonistas das festas coa actuación de orquestras de primeiro nivel como el Combo Dominicano, París de Noia ou Panorama. O amplo programa musical inclúe tamén as actuacións de grupos tradicionais e bandas locais, con agrupacións como De Vacas ou o concerto de Sonia Lebedinsky, que se subirá ao escenario con convidados de luxo, entre eles Fran Velo e Javi Maneiro. Que é a violonchelista de aquí de Boiro que está levando a súa labor profesional dentro da Orquesta 430 de Vigo. Tamén contarei con Miguel Piñeiro e Marta Casais dos Blue Meets Green como representantes da banda de música de Boiro, que outra tamén das que quería que estiveran representadas, pois vai estar Lois Pimentel e Juan Pérez. Despois de Lacazans, pois tamén quería que estiveran representados neste concerto e vai estar con nos Figui,
integrante que toca a armónica. Destacan, entre outras novidades, o cambio de ubicación do Día das Peñas, que se traslada ao Parque da Cachada. Por qué? Porque a Cachada nos permite facer unha festa específica e uns xogos específicos separados físicamente por rapaces nunha zona e o resto de actividades das peñas grandes, por así decirlo, grandes, ainda que son todas xóvenes, pero bueno, máis grandes, noutro terreo. Entre as iniciativas veciñais que se implicaron na celebración das festas destaca tamén a Argallada da Mocidade, un mercado creativo repleto de actividades que terá lugar o mércores na praza do Centro Social. Nun ambiente máis dinámico, crear un concepto diferente, que nos vamos tirando por un festival que queremos dar un entorno máis eco, participar sobre todo no entorno de Boiro. Precisamente será o mércores día 4 cando conclúan os festexos despois de 6 días de celebracións nos que Boiro se converte no mellor destino para dar a benvida ao verán. E a Pobra amplía a súa oferta festiva para este verán cunha nova edición do Entroido Quente. A actividade vai se desenvolver a vindeira fin de semana os días 29 e 30 de xuño e tamén o 1 de xullo. A Pobra acollerá a última fin de semana deste mes de xuño unha nova edición do Entroido Quente. A actividade, que está organizada polo Concello en colaboración cunha vintena de negocios hostaleiros da vila, adianta a súa data habitual dos últimos anos. Que este ano, pois, como vedes, se vai celebrar o 29, 30 de xuño e 1 de xullo. Adiantámoslo con respecto a outros anos e en acordo coa hostelería, pois foi o que nos pareceu máis axeitado, para que non coincida con outros eventos. Todas aquelas persoas que vayan disfrazadas optarán a un dos 5 premios de 200 euros en metálico. Este ano vai haber unha novidade, que todas as carrozas van a levarse a unha axuda de 200 euros. Isto nunca se fixera atado agora, e despois a maiores pois van a levar un premio por primeiro, segundo e terceiro clasificado. Pero todas van a ter unha axuda porque entendemos que as carrozas teñen un gasto importante e que, polo tanto, para manter o nivel de participación de este ano e outros vindeiros vai ser interesante, como en realidad fan outros concellos, darlles unha axuda a todas as participantes, non? Despois tamén temos os premios para grupos e para ellas individuais. Outra das novidades da presente edición será a celebración da primeira Holy Run, unha orixinal carreira que terá lugar o sábado 30 a partir das 11:30 da mañá, na Praza Segundo Durán. É unha carreira donde o acompañante lúdico pois é o máis importante e non a deportiva, e terá un percorrido que máis ou menos saldrá da Praza Maior, da Praza Segundo Durán, e, bueno, circulará polos Sardíns, e, bueno, fará un pequeno recorrido polas zonas do casco urbano próximas ao mar, regresará á propia Praza Segundo Durán, onde pois ali rematará a festa. A contorna de Vista Alegre en Vilagarcía converterase nunha fiestra aberta ao mundo. Este espazo foi escollido pola obra social La Caixa para acoller a exposición xénese do fotógrafo brasileiro Sebastião Salgado. Nuestra obra social, como no puede ser de otra manera, está fomentada para llevar oportunidades allí donde por cualquier medio, ya sea social, económico o lo que fuere, no llegan, ¿vale? Las oportunidades, tanto sociales, deportivas, en asociaciones o culturales, cuya muestra estamos hoy aquí, ¿vale? Para nosotros es un honor sacar el arte a la calle, sacarla de la sala de exposiciones, de los museos, de los teatros, que tenga acceso todo el mundo a ella, ¿vale? Todo aquello que no había sido, digamos, modificado o alterado por la mano del hombre. Lo que él se planteó fue fotografiar esos sitios tal como los pudo probablemente contemplar el primer ser humano que los vio. A mostra recompila 40 fotografías nas que Salgado pon o foco no mundo natural e chama a reflexión sobre o impacto do ser humano nel. Xénese márcase na programación cultural Arte na Rúa da obra social La Caixa, unha iniciativa que pretende facer de Vilagarcía un museo a ceo aberto e achega a obra de artistas de renove no panorama internacional. Os vilagarciáns poderán gozar das obras de Sebastião Salgado ata o vindeiro 20 de xullo. Os libros poderán ter unha segunda vida en Cambados. O Concello pon en marcha unha iniciativa de intercambio en espazos públicos. Por medio de caixas instaladas en zonas verdes do municipio, a intención é que os veciños collan e depositen exemplares. Que os libros xa máis deberían ser un estorbo é algo que teñen claro dende o Concello de Cambados. Por iso veñen de deseñar unha iniciativa para garantirlles unha segunda vida. Pode leválo para casa, pode facerse propietario dun libro que cede outra persona. E iso é a historia, e o ideal sería que fora un pouco por aí, por esa parte, que disfrutes dos libros de outros
e que os libros non sexan un problema para guardar na casa. E que cada vez eran máis os avisos dos veciños que ofrecían doazóns de libros en papel, exemplares que en moitas ocasións non tiñan interese para unha biblioteca ou un arquivo, pero que si poden telo para outros lectores. Dar, entre comillas, unha solución a un problemilla que tamén está aí, que ese problemilla de que fago agora con todos estes libros que teño por aquí, que xa os leín e non os vou a ler máis, non? E que, por outro lado, pois as bibliotecas públicas non son a solución para eso. As bibliotecas públicas non son almacéns. Os intercambios faránse a través destas caixas libro que se instalan en zonas axardinadas. En principio estarán no Parque Torrado, no xardín da Biblioteca Luís Rei e na Praza de San Roque. A idea é que non solamente se queres levarlos ou traelos, sino que tamén se queres simplemente coller un libro e poñerte a ler mentre estás ali a sombriña sentado nun banco. Entonces se buscou uns entornos máis ou menos adecuados. Se fuxe do urbano e se vai un pouco á zona verde. O Concello non desbota instalar máis caixas libro noutros puntos de Cambados. Sanxenxo acolle este sábado o Campeonato Galego de BTT. Vai disputar a sexta edición da Mini BTT e o Campeonato de Galicia de Mountain Bike C adultos. As dúas probas están organizadas polo Clube Ciclista Corbelo, que agarda unha participación de máis de 350 ciclistas infantís pola mañá e máis de 175 adultos na quenda de tarde. Como novedad, quisimos juntar el mismo día el Mini BTT de los niños de la base y el XT de los adultos. Se nos fue concedido el Campeonato Gallego. Creo que es muy positivo para el Concello. Entonces la idea es hacer de jornada de mañana el Mini BTT de los niños, que junta unos 350, 400 niños, pues en total con sus padres, sus entrenadores y demás, estamos hablando de 1.000, 1.200 personas por la mañana, y por la tarde pues andarán unos 150 deportistas en el Campeonato Gallego. En este entorno se va a desarrollar este sábado, este fin de semana, varias pruebas de BTT, un poco a cargo de la Federación Gallega de Ciclismo y gracias también al Club Corbelo, que es un club de los más activos que tenemos en el Ayuntamiento de Sanxenxo. No vamos a olvidarnos que forman parte de las escuelas municipales deportivas, tanto en mini BTT como en atletismo. O circuito deste Campeonato Galego de BTT vaise habilitar nas inmediacións da praia de Canelas. O percorrido sairá de Punta Cabicastro e será de entre 5 e 25 minutos para os pequenos e de entre 4 e 5 voltas por unha distancia de 5,5 km para os maiores. Segundo indican dende a organización, o percorrido é moi técnico e non vai defraudar aos participantes. O clube organizador agarda traer a tal localidade a máis de 2.000 persoas entre ciclistas e afeccionados. Xa está aberto o prazo de inscripción para a quinta edición do Campus do Celta en Vilagarcía. A actividade vaise celebrar do 16 ao 20 de xullo no campo de Verdón. O evento busca trasladarlle aos rapaces os valores do deporte nunha iniciativa mixta coa que tamén se pretende fomentar a igualdade entre nenas e nenos. Al final non vemos diferencias, só semellanzas. Canto máis nenas poidan xogar ou poidan participar no campus moito mellor. Al final, normalmente o porcentaxe non é moi alto, non só aquí, sino en todas as sedes que temos en Galicia. Pois mira, unha iniciativa que temos é que cada vez participan moitas máis nenas en nosas actividades. No campus do Celta poderán participar nenos de entre 4 e 16 anos. Terá un custo de 130 euros para o público xeral e de 115 para os empadroados en Vilagarcía. En ambos casos inclúese unha equipación de roupa oficial do clube vigués. O prazo de inscripción, como lles estamos contando, xa está aberto e pecharase unha semana antes de que arranque o campus. Poderase formalizar en fundacioncelta.com. En total, calculase que poderán participar uns 50 nenos e nenas. Segundo indican dende a organización, o campus do Celta é unha actividade formativa na que, ademais de moita diversión, se inculcan moitos valores ligados ao deporte. Os aspectos formativos correrán a cargo de técnicos do Celta. Pois así chegamos ao momento no que facemos unha pausa para a publicidade. En canto dean as 10, aquí estaremos de volta en Canal Rías Baixas para contarlle as noticias da cidade de Pontevedra. Ata agora mesmiño.